A reforma integral do CEIP Daría González na cidade infantil Príncipe Filipe de Pontevedra é un exemplo de cooperación entre Xunta, Deputación e Goberno Central. Así o creen as tres administracións que esta mañá visitaron xuntas o resultado destas obras. Aquí o Goberno de España financiou íntegramente os traballos achegando 1,7 millóns de euros no marco do PIREP, o Plan de Rehabilitación de Edificios Públicos. Poucas veces temos a oportunidade de asistir a un acto dunha obra que atinxe as tres administracións. A Administración do Estado, que é quen financiou íntegramente esta obra, a Administración local, representada pola Deputación, que é quen a xestionou, e a Administración autonómica, que é a que a recibe para, na miña opinión, acabar co que era unha disfuncionalidade que é que un colexio público dependa dunha Diputación ou de calquera outra administración. O subdelegado do Executivo Central en Pontevedra quixo aproveitar tamén para poñer en valor o traballo feito polos que agora están, pero tamén polos que pasaron antes, como a expresidenta provincial Carmela Silva ou a anterior subdelegada Maica Larriba. Recoñecemento á miña antecesora na subdelegación do Goberno, a Maica Larriba, unha verdadeira difusora e impulsora das distintas convocatorias europeas Next Generation EU que, sin ningunha dúbida, chegaron e siguen chegando á nosa provincia. Cando chegou a primeira convocatoria, a subdelegada do Goberno preocupouse con intensidade de que esta chegara a todos os concellos e a todas as administracións da provincia. Tamén é de xusticia suniñar aquí o empeño da anterior presidenta da Deputación, Carmela Silva, para que este proxecto saíra adiante. Tamén o conselleiro de Educación destacou a boa práctica que supón a colaboración entre administracións para mellorar un servizo fundamental como é a educación. Creo que aquí o máis importante do día de hoxe e o mensaxe, creo que político e social do día de hoxe, pois é a boa práctica que se materializa pois na intervención neste centro. Eu digo porque estamos colaborando, cooperando, tres administracións para mellorar un servicio público fundamental como é o servicio educativo. O presidente da Deputación sinalou que o traspaso deste centro educativo á Xunta vai ser nunhas condicións inmellorables. Deputación e Xunta asinaron hai agora case un ano ese protocolo para transferir a titularidade dos centros educativos situados na cidade infantil Príncipe Filipe ao Goberno galego. É comprensible que este para ver o estado no que están as instalacións. E como ves, querido conselleiro, aquí vamos a dispor primeiro de todo o alumnado da comunidade educativa a partir de hoxe, pero logo máis adiante dun edificio nun estado excelente. En Adiu López, no que vai de mandato, o organismo provincial investiu no conxunto da cidade infantil Príncipe Filipe 3,2 millóns de euros.